nesta obra. José Francisco Gil do Pazo, este gaiteiro, comeza a súa andaina coa gaita no ano 1981 no seo da agrupación Os Chaneiros de Marín, formación que chegou a dirixir. No ano 1992 forma parte da Asociación Cultural Dúos Pontes de Pontevedra, onde desenrola a súa faceta de solista, chegando a obter o terceiro posto no presente concurso. Na actualidade, dende o ano 1997, dirixe e participa en numerosos concursos coa Asociación Cultural Picuíña de Marín, coa que acada varios premios, como premio especial Ricardo Portela nos anos 2005 e 2006, o terceiro premio no Memorial Manuel Tesio 2007. Neste concurso ven acompañado tamboril por Cesario Colla Portas, gaiteiro e percusionista da Asociación Cultural Picuíña, na interpretación da Muiñeira, Piricuchiña e Xota de Forcarela.
gaiteiros que acaba de chegar, que se encontra sentado entre o público, como é don Xosé Manuel Seivane, o pregoeiro desta festa do gaiteiro de Santiago, grande artesano, grande gaiteiro, don amigo Seivane. Ben, pois, mientras Edelmiro Fernández vai afinando, preparándose, pode subir o estrado se o prefiren, leerlle unha pequena nota da súa biografía. Comeza a súa aprendizaxe na Escola de Gaita e Percusión de Ribeira, pasando a formar parte da banda de gaitas Ancoradoiro, diplomado en Educación Musical pola Universidade de Santiago de Compostela, mestre de gaita no Conservatorio de Música Tradicional e Folque de Lalín, así como de percusión na Escola Municipal de Outes e nas asociacións culturais Amámoa de Luou e Taume de Oliveira. Tamén gaiteiro do cuarteto Lanjareu, na actualidade participa na obra sinfónica de Pilgrim, do compositor irlandés, vexan o meu inglés, Sam Davis, e forma parte de La Banda Europa. Como gaiteiro solista acadou importantes premios como o Trofeo Macallan, gañador nos anos 1995, 96, 98 e 2001. Trofeo Caixa Galicia de gaiteiros solistas, gañador en 1995 e 96. Segundo posto no ano 1994 no segundo Memorial Villanueva e gañador do terceiro Memorial Villanueva no ano 2006. Gañador do concurso de solista Festa do Salmón en 1998 e de Avelino Cachafeiro no ano 2003, acadando o segundo posto nos anos 2004, 2005 e 2006. Na actualidade ven de gañar a 22 edición da Trofeo Mac Crimo en Lorrión, no agosto, recentemente, do 2007, acompañado polo percusionista Raúl Caso Veloso, co cal lle pido tamén un forte aplauso para o percusionista. E vamos interpretar Soño da Papuxa, Xota dos Recadadores e a Muñeira de Chantada. Moita sorte. Amigo España, di por aí. Edelmiro Fernández Parada. Pegamos silencio ao público. Gracias.
Andrea Portomato. E coa gaiteira, unha tamborileira tamén na percusión, Marcela Portomato. Andrea Portomato, natural de Codeseda, a Estrada, gaiteira da agrupación de música tradicional de que se Teldere, dende o ano 1999. No seu haber ten varios recoñecementos musicais, como segundo posto en Xacarandaina e en Cantigas e Garimos. Con só 13 anos musicaliza e ponlle voz a Laranxas ao mar, Cantigas de Marcial Valladares. Participa en concursos de música tradicional en Sarria, Santiago, A Coruña e este verán como intérprete e arranxista dos temas do CD Alén da Néboa. E actualmente imparte clases de linguaxe musical na Escola de Música Tradicional do Concello da Estrada, acompañada nesta ocasión da percusionista Marcela Portomato, que interpretará nas pezas o Ancoradoiro, o Preguiceiro e a Muñeira de Chantal. Andrea Portomato.
participante é Óscar Ibáñez García, nado en Pontevedra no ano 1976. Mestre en Educación Musical pola Universidade de Vigo e especialista en música tradicional galega pola Universidade de Santiago de Compostela. Os seus comezos coa gaita datan do ano 1984, con Laureano Mera, no grupo Treboada de Poio. Formou parte da agrupación folclórica Felme por 10 anos, percorrendo parte de Europa e participando en festivais internacionais. Desde o ano 1995 dirixe o grupo Pai da Cana, traballando na actualidade na creación dun arquivo sonoro de música galega no Servicio de Patrimonio Documental e Bibliográfico da Diputación Provincial de Pontevedra. Hoxe, acompañado polo percusionista Ramón Corral, interpretarán Jota de Fonsagrada, Vida Lera a do Gaiteiro e Muiñeira. Con todos vostedes, Óscar Ibáñez García, acompañado por Ramón Corral.
de Soutelo de Monte. Atópase na actualidade na banda de gaitas de Beariz e segue a súa formación musical no Conservatorio de Lalín. De seguido participará acompañado dunha muller, da percusionista Laura Martelo Muñoz. Interpretando a marcha de Breixo, Lixeiriña e Fotón Club. Con todos vostedes, Diego López Cosme.
aplauso de Soutelo, un aplauso de Soutelo.
Manuel do Pazo 2007 en Bandeira. Accesi no Constantino Bellón no ano 2006, xunto co cuarteto Rede a Solta, campeón do concurso de cuartetos de Pontareas no ano 2006. Mellor interpretación dunha peza do repertorio de Ricardo Portela no memorial do mesmo nome, celebrado en Pontevedra este mesmo ano. Como compositor, ven de recibir o premio Constantino Bellón a mellor composición para gaita galega solista coa Fantasía para gaita e piano, Troula para Constantino, acompañado na percusión por Marcos Pérez Saborido. Interpretarán Hai un Carballiño, Río de Anxo e Muiñeira da Dorna. Fortes aplausos, señoras e señores. Carmen.
e Mourifolia. Con todos vostedes, donas e señores, o último participante
desta novena edición do concurso de gaiteiros Avelino Casefeiro, gaiteiros de Soutelo. Ricardo Mourinho Freire.
fuerte aplauso primero a los finalistas, José Francisco Gil Dopazo. Ahora vas a hacer no. No, la raqueta antes no la ha salido ayer. Las cosas de este interplante no le van a preguntar algo decir. Es que le han perturbado de contar. Esta foi a intervención de José Francisco Gil Dopazo. A continuación, o segundo dos finalistas clasificados, Edelmiro Fernández.
a intervención de Delmiro Fernández. Terceiro finalista, Óscar Ibáñez. Óscar Ibáñez, terceiro finalista, estes 5 finalistas que marcarán xa a final a decisión do xurado deses 5 premios con dotación en metálico. Primer premio 1.200 euros, segundo premio 900, terceiro premio 600 euros, cuarto premio 450 euros e quinto premio 300 euros. Premios en metálico para os millores gaiteiros de Galicia. Con todos vostedes, Óscar Ibáñez. Buscando agua, tengo que hacer así como vaya esto. Yo puse el chanta, para que sí, falta las ideas como eso. Ahí le viene este tipo de Intervención de Óscar Ibáñez. E chegamos ao cuarto finalista, Rubén Troitiño.
Estáse preparando cuarto finalista, penúltimo clasificado nesta semifinal, ou esta final, mellor dito, é final, Rubén Troitiño. España por o xurado. Que difícil o teñen os membros do xurado. Ese xurado composto por Juan José Fernández Rubio, Manuel Alonso Iglesias, Jaime Esteves Vila, Begoña Louzao Filgueira e Roberto Quintillán Rial. Xurado teno moi, pero que moi difícil. E atención, porque vai o último participante nesta grande final do noveno concurso de música tradicional, este gran premio Abeliño Cachafeiro, gaiteiro de Soutelo, último participante, como digo, desta final. Posteriormente o xurado sairá novamente a deliberar e con todos vostedes, donas e señores, o último participante, e diríamos o da sorte está botada, Pablo de Vigo.
final o tamborileiro, premio especial dun obsequio o mellor tamborileiro según os membros do xurado. O premio recae en Fernando do Pico. Fernando do Pico, que ao mellor non está, pero concédese ese galardón como está Fernando, non? Que vai facer entrega ao señor alcalde, don David Rapaseiras, a Fernando do Pico, que aí ven, xa ven cambiado, e forte aplauso ao mellor tamborileiro deste ano 2007. Quinto clasificado deste concurso 2007, acadando premio en metálico de 300 euros. Clasifícase en quinto lugar José Francisco Gil do Pazo. Recibiendo felicitación del señor alcalde. Cuarto clasificado, recibiendo premio de 450 euros, Rubén Troitiño. Recibe igualmente felicitación del señor alcalde de Madrid, y atención, terceiro clasificado, premio en metálico de 600 euros, el trofeo para Edelmiro Fernández, entrega a José Manuel Seivane, segueiro deste ano deste artesán de Leiteiro. Edelmiro Fernández, terceiro premio, fuertes aplausos. Hoy nos queda segundo premio e primeiro premio. Segundo premio dotado con 900 euros máis trofeo e un primeiro premio con 1.200 euros máis trofeo. Ahora pediría un redoble de batería, pero Tista non sei se marchou. Segundo premio, Óscar Ibáñez. Un aplauso para el segundo clasificado. Outro redoble para o primeiro clasificado, o mellor gaiteiro de Galicia, ano 2007. Este vai romper a batería. Como se nota que o seu acordeón, Para Pablo de Vigo. Fuerte aplauso entre el señor alcalde en compañía de José Manuel Seivane. Pablo de Vigo, acá es el primer premio. La novena edición del concurso de gaita, música tradicional, Avelino Cachafeiro. Fuerte aplauso. Pedimos a presencia de los tres finalistas, por favor, o alcalde e co señor Seivane para sacar unha foto e Pablo de Vigo, campeón, vai a interpretar unha peza. Os tres finalistas, por favor, si se achegan, primeiro, segundo e terceiro clasificado.
para sacar esa foto co alcalde e co señor Seivane, este prestixioso artesán e gaiteiro de Ribeira de Piquín, agora en Cambre co seus fillos. Non se poña tan serio, Seivane, hai que sonreír pa foto. E o aplauso para os 3 campeóns. Joder, ¿dónde está mi vida? ¿La mía? Café muy bueno, pero se lo meto a ella, por eso para agua. A ver, Pablo. ¡No, cállate, perra! Rodríguez Santalla, ¿dónde é Ilias? San Antolín de Ilias, a la Cuba. Eso en Asturias. Sí, Vostede ven de Asturias, pero me decía que ten moito que ver tamén con Navia de Suarna e coa Fonsagrada. Bueno, e que peza nos vai tocar? pues de Muñeira inicia. Unha muñeira, dúas se fagan falta. Pois hemos de dar un forte aplauso a don José Rodríguez Santalla, que ven de Asturias.
Vamos a interpretar 4 ou 5 pezas do seu repertorio deste gaiteiro histórico. Este home que ven de Ibias, pero vinculado coa zona de Navio de Suarna, é a Fonsagrada, en Lugo. La pasé por ahí. Yo
¿qué tal? ¿Cómo va a pasar por ahí?
rápido, sino que están sacando do chepo o gaiteiro. O home está aquí non é que toca na gaita. Está deliberando o xurado formado por Juan José Fernández Rubio, Manuel Alonso Iglesias, Jaime Esteves Vila, Begoña Louzao Filgueira e Roberto Quintillán Rial. A continuación, en canto se proclamen xa os campeóns, cambiaron o sistema, non? imagino que íamos pedir que nos... Imos lle dar un forte aplauso, señoras e señores, a don José Rodríguez Santalla, gaiteiro de Ibia. Él decía, non estamos de outra. E digo, tampouco é cousa de reventar o gaiteiro. Terá que volver pa Ibia, non? Vai notar outra. Bueno, pois a de propina, veña. Aí está, a de propina, fuertes aplausos.
este gaiteiro. A ver, aí vai. A ver, aí. Esperen aí. Xa se nos marcha a compañía. Un vais apurado e os outros a se largan. Eso foi o que lle fixera a Maduro e máis caladiño o defunto do Avelino Cachafeiro. Foran unha procesión e o pequeno do Maduro iba tocando no bombo ou no tambor, non? E tropezou e caeu. O caladiño está ali. É caladiño. Aí está. E caeu. E o defunto do Avelino iba nunha procesión, seguiu marcando o paso e pensaba que o pequeno facía de broma. E cando se incorporou outra vez á procesión meteu unha patada no cu. E sentoulle tan mal o Maduro que lle dixo o caladiño: despois de comer, vámonos a esconder. É Avelino que toque solo. E Avelino chegaba a hora de tocar e o tambor e o bombo non aparecían. Entonces dixo o Maduro: ti espera aí, caladiño, espera, que hasta que nos compre as rosquillas non salimos e se non pon as rosquillas en riba da mesa non lle tocamos. E o Avelino tuvo que poñer rapidamente as rosquillas para seguir tocando. Por eso imos dar un forte aplauso a esta forma natural de facer música, porque esta é a verdadeira raíz das nosas festas. Fortes aplausos, señoras e señores. Alegría. E vou lle decir... E o amigo Seivane, que tome un pouco de nota, que empatando unhas tuberías tamén se fai unha gaita. Señor Silvano, hai que poñer a forma desta gaita, O buxe cojonudo. É un durazno colorado. Chulísima de tigre. Despois cando chamas un fontaneiro nunca hai un mismo.
temos que continuar. 81 anos, a ver quen os para, como chavales.